Hola, benvidos a todos. Moitas gracias por estar aquí, veciños. Estamos encantados, o Concello de Tomiño, por recibir aquí neste mercado nada máis e nada menos que investigadores do Centro da Cultura Galega e do Centro Superior de Investigación Científicas. Que, bueno, eu solamente quería dar a benvida, agradecer que organizaran esta charla aquí. Vamos a aprender moito, seguro. Estamos impacientes por saber o que nos queren contar. Que, bueno, daño de voltas a cabeza, pois sempre atopan algo interesante que mostrarnos. E darlles gracias por vir aquí, querer estar máis cerca da xente, difundir estes conocementos. Moitas gracias. Boa tarde. Dou-vos a benvida a esta xornada de parte do Concello da Cultura Galega. Traio a encomenda da presidenta Rosario Álvarez de darvos os seus saúdos porque lle resultou completamente imposible asistir a ela. Para o Concello da Cultura ten moitísima importancia a colaboración entre as distintas institucións que traballamos no eido da cultura. As demandas que temos sobrepasannos de tal maneira que nos resulta completamente imposible atender todo aquilo que a xente quere que fagamos. Pero a colaboración entre institucións, cando falo de institucións, falo de organismos públicos. Pero iso non quere decir que a colaboración con entidades privadas non a vexamos tamén de maneira positiva. Pero falo agora das institucións, porque é o que temos aquí. Entón, esta colaboración entre institucións, neste caso, o Concello da Cultura Galega, o Concello Superior de Investigacións Científicas, neste caso, coa súa delegación en Galicia, que é, todo hai que dicilo, a que leva o peso desta xornada. Non tedes máis que ver aquí e ver que as relatoras son do CSIC e que a moderadora é do CSIC. O Concello da Cultura colaboramos nisto, pero realmente a cada quen hai que recoñecerlle o traballo que fixo. E para nós é moi importante facer este tipo de colaboración, neste caso co CSIC, e tamén co Concello de Tomiño. Por outro lado, o tema que nos trae aquí resulta moi atraínte, porque toda a vida os que temos estudiado algo do mundo da arte, pois ben, sabemos que vemos a arte como algo que nos comunica cousas. Cando a arte nos parece que non nos comunica nada, entranos a perplexidade e decimos, e iso que é o abstracto, sobre todo, que hai aí, que quere dicir, non? Como se todo tivese que querer dicir algo. Pero temos asumido que a arte ten, aparte de formas, ten un contido. Pois non sei, a través da arte coñecemos moito das da vida prehistórica, que pasaba coas civilizacións prehistóricas, pois a arte dinos moito diso. Pero isto de elevalo ao mundo máis estricto da ciencia, pareceme que a mí, polo menos, atraeme a curiosidade de escoitar as relatoras, e pareceme que será realmente moi interesante. Moitas gracias. Bueno, boas tardes a todas, a todos, grazas por vir hoxe aquí al Mercado de Tomiño. Eu xa vou dar paso ás científicas, pero vou sacar a chuleta. Primeiro queremos dar grazas ao Concello, a súa concelleira Ana Casaleiro, grazas por invitarnos a estar hoxe aquí, encántanos este sitio. Sacamos a ciencia dos entornos formais e vimos aquí a un mercado fermosísimo a falar de investigación, cunhas cervexas e uns cafés por aí, perfecto.
Quero tamén dar as grazas a Silvestre Gómez, o secretario do Consello da Cultura Galega, porque efectivamente isto froito dunha colaboración que temos co Consello da Cultura Galega, que ademais de achegar a cultura científica á sociedade, ten o obxectivo de, digamos, deslocalizala de Santiago, verdade, Silvestre, de chegar a outros concellos. Aquí estamos. A que lles fala, bueno, eu son Luisa, son a responsable da Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia e hoxe temos a sorte de ter con nós a Ana Cao e a Pilar Gago. Ana Cao é doctora en Bioloxía, ela é a responsable do Servicio de Análise de Calidade de Plantas da Misión Biolóxica de Galicia. A Misión Biolóxica de Galicia é un dos centros que ten o CSIC aquí, traballa en millo, legumes, vide, forestal, as brásicas, o grelo e olivo, e olivo, e olivo. Ben. Entón, temos a Ana e tamén temos a Pilar Gago. Ela é doctora, ingeniera agrónoma e investigadora do Grupo de Viticultura e, ademais, responsable do Servicio de Identificación de Variedades de Vide e de Olivo. Mirad unha cousa. Estas dúas persoas que temos aquí, estas investigadoras, elas non queren que o diga, pero é o problema, a mí me das un micrófono e eu me veño arriba. Entón, que pasa? Que son unhas grandes divulgadoras. Quero decir con isto que son unhas persoas implicadas en facer chegar o seu coñecemento á sociedade, por iso ten tanto valor. Pido vos un forte aplauso para elas, porque realmente ten moito valor sair a contar o seu traballo. E agora, xa para darlles paso, a arte é unha ventana que temos o pasado. Entón, hoxe, imos asomarnos a esa ventana da man de Ana e de Pili, a ver que nos contan. Moitas grazas.